que nos conte eses días de choro, pero sobre todo que nos conte as alegrías, Quique, que é o máis importante. Con Santiago imos comprobar que nunca é tarde para cumprir un sono. Recibimos a Santiago. Que tal? Moi boa tarde, Santiago, benvido. Que cara de alegría, así me gusta, que entren con positividade. Que me traes? Unha enciclopedia? Que libro é iso? Unha compañera quixo que acercáramos algo da anécdota da nosa vida. Sí? E falando do que nos pasara, saliu no medio da conversa unha das ilusións, porque vai de ilusións esta conversa, a primeira ilusión de meu pai, que era un home de poucos estudios, albañil de toda a vida. Entón, no seu primeiro aforro, no primeiro diñeiro que ganou, a súa ilusión foi comprar... Comprou unha enciclopedia. Comprou unha, comprou unha enciclopedia que naquele momento era o Google do siglo XXI. Por suposto. Que era o Espasa Calme, non? Por contra... Aquela... Sí. Que era o que había daquela, que era o novedoso. Lóxicamente, por contra das ilusións máis grandes que tiña teu pai, era que estudiaras. Claro, o ser unha persona con esa... Bueno, con esa inquedanza cultural... Bueno, pues empezou con isto, despois tuvo os fillos, e parece que nos foros dele era que os nenos que tiña, que todos sacaran unha carreira. Porque era unha cousa que nesta terra tiña peso. Claro. E peleou para... E peleou para que vos tuverades unha carreira e ao final consegueu, non? Porque ti... E con un esforzo moi grande porque era unha vez che digo que era un albañil, que non era... Unha persoa moi humilde. Moi humilde. De feito, é o máis novo de 4 irmãos, de 5, e 4 marcharon para Venezuela e quedou cos pais. Entonces, era o que había. E ti, farmacéutico. Porque tíamos enfrente da nosa casa unha farmacia. E tiña unha relación meu pai, pois, con farmacéutica. Entón non foi por vocación. Saliu así, de repente, a vocación chegou de man de meu pai. Queixo ver quen empeza a estudiar farmacia, porque era unha farmacia enfrente, e empezou convencendo a miña irmán, e despois convenceu a min, e despois acabou ese convencemento. Menos mal que había unha farmacia enfrente. Claro, se hai outra cousa. Pois seríamos caniceiros agora. Totalmente. Pero sí, efectivamente, empezou aí a historia, non? Pero ti, Santiago, enamoraste da farmacia. Bueno, era aquela cousa que, cando fomos ali, a primeira vez que nos plantexamos estudiar farmacia, de feito, conto como anécdota, que non sabía que para ter unha farmacia había que estudiar. Entón, chamamos a atención... non hai que estudiar, non. Bueno, puxamos a estudiar, eu pasei na mitad da carreira, íbamos en terceiro ou en cuarto. Daquela, os estudiantes nunca íbamos nun curso exacto. Nunca podía decir que ibas en terceiro, ibas un pouco dunha e un pouco doutra, ibas así. Meu pai enfermou, morreu con 54 anos, fixamos unha parada de 4 ou 5 anos. O sea que teu pai non veu isto realizado o sono de ter a seu fillo que a carreira de farmacia. Sí, además foi unha guión que usou miña nai para que retomáramos os estudios, non? Eu levaba 4 anos xa a estudiar e parece que xa era difícil volver a retomalos e dixo que dixeis tú agora, ademais, tes vocación de nai, que o sepas. Porque o dixo así, dixo, morreu teu pai que a ilusión de verte que a carreira acabada e non pudo ser. E non pudo ser, e non vas a acabar. Vaya, por Dios. E acabamos a carreira xa con 29 anos. 29 anos. Os 29 anos acabaste a carreira. Tes cara de boa persoa, Santiago. Para ser farmacéutico necesitas ser boa persoa tamén, verdad? Ser cariñoso ca xente... É parte do teu traballo, non? Parte do traballo é escoitar a xente, falase sempre daquele boticario antigo do rural, que era aquel que aconsellaba ou falaba, e iso sigue habendo. Claro, eu penso que é máis que un traballo, non? Porque aparte de estar detrás dun mostrador, que hai vocación, lóxicamente, pero tamén o ser humano tamén é moi importante. Non hai esa asignatura, pero deberá haber. Debería. Mira, e ao final tamén se repiteu a historia toda con teu fillo. Eu creo que é algo un pouco despois, non? Unha vez que ocorre o tema de que acababa a carreira, sigo traballando con unha casa de meus pais, un traballo que tiñan que era un almacén de viños. Tiña unha bodega, non? Tiña unha bodega, porque eran do Ribeiro, todo o mundo no Ribeiro sabe de viño, entón, onde vai, leva o viño. Que nos pasa? Surde a ocasión de empezar a traballar a facer prácticas nunha farmacia ali no noso pobo. A farmacia de Jesús Moure, que nos brinda a oportunidade de aprender algo ali. E botamos un verao inteiro ali. Parece que aquilo foi un dedante que parece que empezou a gustarme aquela historia. Estaba en Carballo, non? Estaba en Carballo. Estaba en Carballo.
E foi ese detonante de como que, oye, pois é máis bonito incluso do que un pensaba, non? Do que un pensaba. Claro, había o que disto agora, non? Esa relación ca xente, esa forma de vivir as vidas das personas, pois estaba moi ben. E empezamos entón a buscar traballo neso. E surde a ocasión, non sei se me adelanto os feitos, o feito de que a veciña nosa de toda a vida chámame e dime que falara a veces xa con meu pai e que tiñan falado que quería que a farmacia que está enfrente nosa que a compráramos nós. Cantos anos tiñas aí? 30 ou 31, non chegará aos 32 seguramente. E en ese momento empezamos os trámites para comprala. Despois de botar 3 ou 4 meses, para arriba e para baixo. Cando digo para baixo, refierme ao feito banco arriba, banco abaixo, que é o que se fai. E non pudo ser, non pudo ser. Ti tiñas os papeles todos agarrados, menos o diñeirinho que facía falta para... Tal cual. Para a farmacia. Foi algo terrible, non? Foi unha... É que eu xa me vi ali, que é o jodido. Pero un sono roto por cartos. Claro, por cartos, sí, que é como se rompen muchísimo nesta vida. Porque, como digo, a papelería estaba toda arreglada. O que faltaban eran os monis. É como cando ten unha boda preparada e falta a moza, pois prácticamente a mesma historia. Que sentiches nese momento? Terrible, foi unha cousa como se me quesera o mundo. Eu tiña a ilusión posta ali, non? E de feito fomos ao último momento de que xa non pudo ser, foi pedir consello a un amigo da familia, que era un home que é coñecido naquela época, que era un abogado así de prestixio que supoñíase que tiña pois a capacidade de aconsellar, que era un tal don Fernando García Budín, que é un home prestixioso de Facenda. Chegamos onde él, eu dixe, mira, pois pasa isto, aconsella usted, iba con miña nai, dixen, Santi, non é para ti, non podes, date conta que non te empeñes que tú non podes comprarla, non chegas a ela. Non chegas. E acordei que dixe, coño, está tirando usted a miña dignidade polo suelo. E dime, don Fernando, dime, mira, Santiaguiño, a dignidade, con fame non che dignidade, e no que te vas meter non sales. Nese momento quero me dúas lágrimas, non sei como foi unha sensación terrible, foi, incluso ahora cando penso, creo que tamén o disgusto de miña nai, o verme tan abatido, foi un momento terrible, non? Totalmente. Pero, bueno, a vida ten que pasar con eso. O sea, que con 30 anos tiveste sin farmacia, pero houve unha persoa que sí, con 30 anos, xa sí que a ten. Sí que a ten. Vamos a recibir a teu fillo Javier. Que tenga suerte de tela. Quero que escoite tamén as túas historias. Seguro que xa sabe, pero así compartimos todo. Que tal, Javier? Benvido. Moitas gracias. Dime cantos contou, dime, pero non quero que conte tanto. No, que saiba tamén do sacrificio que ti fixeches. Patela. Tamén tuvo que sacrificarse, despois contaremos como el conseguiu a súa tamén. Recordamos sempre, recordamos sempre. A ti non che gustaba a farmacia? Non, eu iba polo bachiller tecnológico de química ou matemáticas. E ese gusanillo despois, por que? Pois o gusanillo non foi un gusanillo, foi unha gusana que arrimouse á cama unha noite, que foi a miña nai, e sentouse ali e dixo moido, se ti fas farmacia, teu pai merca a súa primeira farmacia e convirte o seu soño en realidade. Claro, o mesmo que che dixera cando teu pai había falecido. Cando ele vai empezar a farmacia, non habíamos comprado farmacia, non tiñamos. Eu estaba noutro mundo, que era o mundo dos medicamentos, pero de uso veterinario. En Galicia hai moita tradición de farmacias dedicadas ao mundo agrario e veterinario. E dos, cando parimos a primeira, eu embarqueme nese mundo. Tei 10 ou 12 anos traballando neso, hasta que convence, hai ese convencemento, de que estou en farmacia, e entonces mercamos a primeira xunto con un compañeiro, facían falta dous para arrimalo o ombro. Que anos tiñas, Santiago? Pois moitos, 40 mira, hai 12 anos que foi eso, e teño ahora 56, así que somos non se che botan? Agradecido. Non se che botan? Eu dixes tamén que estabas moi guapa antes. Eso tamén vale, eso é un detalle. Pois 43, 44 anos. De feito, eu xa estaba como direccionado, porque digo, nunca na vida vai ser, e se empezo este proxecto, a mí non me vai dar tempo a desenvolvelo ben. Ao aparecer ele aí, parece que foi un ánimo... O sea, houve xente que te axudou a cumprir o teu sono, Santiago. Sí, todo un pouco ao redor. Como o teu fillo, claro está. Sí, si él igual non hubiera entrado a estudiar farmacia, é posible que na compráramos. Porque eu víame xa moi maior para entrar nese proxecto. Se eu digo, onde vou yo con isto? Entón, que pasa? Collémola pensando nel. Despois ainda non soy ni siquiera así. Eu sei que
Porque antes desto que contas en Carballo, houve outra compartida, non? Non, eso que che dicía eu. Eu a primeira que comprei no Concello de Rodeiro. De Rodeiro. Esa foi a que comprei pensando nel. Pero non ti só, con un socio. Con un socio. Que dicía, falta dous, a veces para arrimarlo. Ya, por eso te decía antes. Entre os dous comprámosla e botamos 11 anos en Rodeiro. 11 anos. Pensando que, bueno, cabe o neno e tal, nos imos pagando, e vai e ten el. E nesto, non acabamos que a hipoteca, fallece unha persoa da Coruña, que conoce, ten contactos con nós, e fálanos de, joder, tú tes un neno que acabou a carreira agora, como vai facer iso? Bueno, pois vai esperar un tempo a que eu acabe a miña hipoteca, despois transmitímoslle. Perdoa, Santiago, ahora que falas de Rodeiro, como foi esa vida ali? Porque eres de Carballo. Sí. É como comparar ali. Ibas de Carballo a Rodeiro todos os días? Un día sí, un día non. Collemos así días porque éramos dous, máis un compañeiro que era junto, que nos botaba a man. Anda. Pero sí, que íbamos a... E houve esa oportunidade de mercar a de Coruña. Claro, pero nós ainda estamos en Rodeiro. Vos ainda estabades en Rodeiro. Entón, claro, foi eso de Costa Arriba, e esa xente, esa familia que lle morreu familiar, donos esa oportunidade. Anda. Claro, contamos a verdade, mira, estamos nunha costa arriba, son dúas costas arriba, isto non é chegar a encher. Deronnos muchísimas facilidades, portáronse, decías que había boas persoas farmacéuticos, si eles son farmacéuticos, si son de lo bueno, lo mejor. Serían... Qué maravilla, qué maravilla. O sea, para todo. E ti colleches e levaches o teu fillo. É que non compramos nós, creo que nos lo venderon eles directamente con el. Dixo, trae o neno que... Trae o neno. O sea, e ti foches para a Coruña, leváchelo o neno, e deixáchelo na porta. Como foi iso, Javier? Que che deixou na porta e vi buscar a vida. Literalmente. Recordo o primeiro día... Porque eso fixo moitísima gracia cando lín a ficha. Recordo o primeiro día que dixen, bueno, eu tiven que entrar un par de meses antes a traballar porque hubo unha serie de problemas, pero o primeiro día que foi un jefe dixenlle, papá, podes botarme unha man hoxe, que son novo, teño 25 anos, como vou traballar eu aquí con xente de 60 anos que me sacan o mundo por diante. Dixenme, vas a aprender como aprendimos todos. Abriu a porta e botoume fora. Ali te deixou. Quedei ali así na porta e dixen, ai, Dios mío, onde me metín? Ai. Pero unha vida non é ingrata. Claro. Por un motivo, dache, quítache, a xente que estaba ali... Bueno, axudaronme en todo. O sea, era o neno mimado da farmacia. Sigo sendo que sempre hai unha anécdota moi curiosa que digo, eu son bastante desastre, cando teño que tomar os antibióticos son horrible, pois eu levo para a farmacia e ali ao chegar, Javi, acordaste do antibiótico? Javi, non ves abrigado? Javi, tes frío? É que hai unha que se chama Mari, que leva 40 algo de anos na farmacia, non? Jubilas o ano que ven. E como sorpresa eu decía, oye, bote o ao neno, a ver que che parece, ou non tal. E ela me dicía, Mari, como ves que vai o neno? E xe, ben, pero está vindo pouco abrigado. Eu preguntaba polo traballo e dicía, pouco abrigado, ten que vir máis abrigado. La segunda madre, tal cual. Qué maravilla. Foi outro golpe de suerte espectacular. Sí, espectacular. Mira, eu lendo a túa ficha, Santiago, nombras moito a Alberto. O teu socio de Rodeiro. É unha parte moi importante. Claro. Tú pensa unha cousa, cando... Quen é Alberto? Santiago. Un amigo, en primer lugar, sí. E cando nos dedicamos ao mundo da veterinaria, un grupo de amiguetes, que non temos traballo, montamos unha empresa que leva por nombre Agrobotica. Conocín aí a Alberto. A nosa sede estaba en Lalín, e aí íbamos todas as semanas a xuntarnos a falar do traballo. Pois sentimos lao de Alberto, e empezamos a charlar, e foi un día que me di que, oye, que falamos moito do tema das farmacias. Por que non compramos os dous unha farmacia? Digo, Alberto, tú eres un home como de hermana, de repente así tal, vamos os dous a comprala. El, que encontra a farmacia, e de mau del, comprámola. E aí nace unha amistad que ainda dura hoxe, moi bonita, moi agradable, unha que me marca a min para toda a vida mía, non? De amizade, de proximidade, moi ben. Ti mira, sabes que este é un plató mágico. Eu digo Alberto, e mira o que pasa. Ya parece capaz de ir aquí, es capaz. Era capaz. Cabrón. É que me vai chorar, que me vai chorar. Padrino, ¿qué? ¿Qué da, padrino? ¿Qué? Esto no me acuerdo.
Joder, que me emociona. Como estás, Alberto? Benvido, moi boa tarde. Que tal? Moito gusto. Dá gusto ter amigos así, que maravilla que ben falan dun, verdad? O mellor do mundo. E ti que lle axudaches a cumprir o seu... Xa me fixeres con eso mesmo, Está ben. Vamos pelexar aquí ahora, non vais ao final. É capaz de levar os secretos á tumba. A tumba, sí. Esta foi faleille, vou ir á tele, me vai pasar, vamos facer tal, e el, pois non, que eu tengo que marchar para Nova York, non, que eu vou ver a nena, que iba a todos os lados, menos para aquí. Menos para aquí, e mira que sorpresa che dou. Claro, pero que é a segunda vez que fai a miña historia. Hai anos, mercamos un coche que nos facía falta, e volvemos ao tema dos cartos, ves, as institucións non nin xuntado cartos para comprarlo. E dixo yo ao concesionario, xe, eu teño 40.000 para comprar. E digo, ai, menos de 43 non cho dou. E de repente vou ao día seguinte, podo levar en 40.000. Xe, Dios, son un negociante en máquina, non hai outro como a min. E de repente, chego a casa e ves, me dieron o coche 40.000, a miña muller está contento, vou onde e dixo, Berto, vas tener o coche, comprei o coche, vai que maravilla. E ao cabo dun mes, eu enterame que a miña muller chamar o concesionario e dixera, o que lle falte, tú dixir o coche que fai moita ilusión, pagamos o noso cacharro. E este sabía, e eu estaba lle dicindo que compraba o coche moi ben, e el dicindo, este será tonto, que si sei o que montar. Amigo, pero malo. Pero que bonito que despois de tantos... Que bonito que despois de tantos anos esa amistad perdure. Sí, porque faise querer. Faise querer, non? Os dous. Claro, eu cando falaba antes del, que che del... Non me robes protagonismo, que é o meu programa. Eu quedo calado. Ten unha cousa curiosa, é que é unha persona que, cando pasa por túa vida, marca. Quer decir que eu cheguei a Lalín, cheguei a Rodeiro, da man del, e o seu carácter, a forma de entender a vida, a frontal, saliu outro Santiago distinto que non era o que foi para, non? Entón, penso que na miña vida é unha inflexión importante cruzarme con él, quer decir, cruzarme con él, e cambiou a miña vida, a pensar, a forma tal. Eso é maravilloso. Entón, forma parte que era da miña vida. Porque vos chegastes a Rodeiro, é unha farmacia ali. Ali. É un dos sitios máis importantes, penso que da vila, non? A farmacia. Porque pasa todo o mundo por aí. Porque a máis rural era única. Era, claro. Sempre vos contarán os veciños alegrías, as penas cando van ali, non? Non sabes como din secreto profesional, non contar nada. Que despois calquera de Rodeiro, por certo, un pueblo que nos tratou de maravilla, que nos quiso con locura, que hoxe vamos de vez en cuando á feira, e a xente saúde quérete como a mí encanta Rodeiro, a verdad que sí. Pasa que no inverno fai moito frío. Chega incluso a quedar aislado por neve. Totalmente, por eso, pero é maravilloso. Eu viro os dous que cara teñen de felicidade, mira que sorpresa máis bonita. E que curiosamente, tíamos que ter vivido onte para cear xuntos e surgiu un compromiso en pudo ser. Bueno. E quedamos para vernos dentro dunha semana. Bueno. E mira que a semana. Claro, pasaba moi corta. Mira, Santiago, tes máis fillos? Tiene unha nena. Unha nena tamén? Sí, que se chama Candela, que ten ahora 26 anos, e que pasou unha cousa parecida. Non será farmacéutica tamén? Se Dios lo quere, será. Anda! Claro, e é onde surge o tema deste proxecto. Cando Alberto Maseo tomou a decisión de, bueno, Alberto que, aparte de ser un bon amigo, encima é unha máquina, aburriuse de estudiar farmacia, fixe farmacia e dixo, pois vou fer outra carreira máis. Estudiou Dereito. Aí es nada, entra con esa con outra. O sea que abogado tamén. Algo de envexa teño, hai que decirlo. Amigo sí, pero con certa envexa. Sí, con certa envexa, bueno. Dos carreiras, como costou a miña. E entón tomou a decisión de seguir pola vida, o ámbito judicial. Eu quero saber se Candela quere ser de verdad farmacéutica. Escoita. Hola, papi! Quería darte as gracias por todo o que faz por nós. Ojalá algún día poda chegar a ser tan inteligente como a ti. Espero que cando me toque coller o turno da farmacia te sintas tan orgullosa de min como estou eu de ti. Gracias por ser o mellor padre do mundo e ter tanto aguante con nós. Un beso. Outro bico. Estou aguantado, que son de lágrima fácil. Non pasa nada, non pasa nada. Como llores, dixo muller, como llores, non vengas para casa. Entón estou aguantando, se acaso choro con Alberto, choro con esto. Gustouche a sorpresa? Sí, sabía que iban a chamar, pois díxome unha compañera vosa, quería falar por tal. O que non sabía que iba a hacer unha entrada así. Alberto, está moi calado, fala algo, que se non o teu amigo Santiago, cando está él, xa vexo que é relacións públicas, non? Era a miña labor. Dixésime se a nena quería ser peluquera, de pequena hasta os 15 anos. Quería ser peluquera. E peluquera, eu creo que foi o gusanito outra vez, que apareceu ali para convencela de que, por que non estudias farmacia? Anda!
E ti tamén a convenceches e agora estás estudiando Non, farmacia. eu sempre din que os hermanos maiores Sí. guían un pouco os pequenos, non? Entón, eu fun estudiando, ela veume seguindo, eu tive o meu primeiro coche, ela roubou o meu primeiro coche. Eso pasa moito cos irmáns, pasa moito. Non miro para nadie que está na casa seguramente véndome, pero pasa moito, sí. Sí, e vai así, claro, cu vexo, cu quero, e foi así, ela, veña, un poquinho máis, e sempre darlle un pouco de ánimos, que quero marchar, non, sigo un pouco máis. Pois mira, aguantar un pouco máis, ten tamén... Ten a súa recompensa. Ten a súa recompensa, claro que sí. E chegou un momento de que compraches, ao final, a farmacia dos teus A sonos. ver, a nena acababa, Sí. e que facíamos? Non sabemos que facer, botamos unha mano, ya botamos, e surge a ocasión desta señora, desta profesora, de Consuelo Soto, que é profesora da universidade, que toma a decisión de pensar na súa jubilación, e falando con ela, surge a proposta, e automáticamente encendeu o seu de Candela. Candela, tú quererías virte a Carballo, tú querías tal. Mentras tú non estás, estou eu, e así son o farmacéutico do pueblo que nunca puden ser. Que son, lógicamente, como foi esa primeira entrada, Santiago? Na túa propia farmacia. Oye, chega tarde, pero con moitísimo... Nunca é tarde cando a dite boa. Con moita ilusión, efectivamente. Sí, non? Ese día... Me chamar a él, sabes, ya compré a farmacia. Foi ese día contigo, o primeiro día. Ya compré a farmacia. A que chamaste, Alberto? Claro, ya compré la farmacia, sabes que la tengo en brazo, fue muy difícil cuando dicho, oye, te vendo la farmacia, al final estamos de acuerdo. Alberto, xa compré a farmacia. Alberto, ti pensabas que iba a cumplir o seu sono de comprar a súa propia farmacia? Sí, porque é moi testarudo, E loitador. todo, sí. Testarudo e loitador. Sí, loitador. Sí. Ademais, era o seu soño e sabía que iba a conseguir, sí. Mira, desde que empezaches agora ca farmacia, cambiou moito o conto. Fanse fórmula magistral ou que sei. Claro, non, eu creo que, claro, a farmacia evolucionou como toda esta vida, entonces aquel farmacéutico antigo que con mortero facía cousas, eso xa non existe. Eso non existe. Ora é todo, pois, moita técnica, tú entras nunha robotica e o laboratorio de robótica é todo tecnificado, todo é electrónico, todo é maquinaria que prepara, ou que axuda a preparar as fórmulas, non? Entón, claro, é un cambio grande. Incluso, as fórmulas son anecdóticas. Prácticamente, todo o que lle fai falta aos pacientes xa está fabricado. Cousas moi puntuales que non é... Eu teño unha curiosidade, Santiago. Si é moi comprometido... Santiago, Javier ou Alberto... No, agora non, porque agora pasa a tarjetiña. Sí. Como facíades vos antes para entender a letra dos médicos? Porque eu é imposible. Eu recordo un amigo, esa persona que se cruza tamén na tua vida como Alberto, sí, pero xa maior, que está jubilado, o señor Guillermo Sueiro, que era delegado dun laboratorio, que decía que os farmacéuticos falaban os idiomas. Non me extraña. Decía, falades castelán, falades galego, sabedes escribir a máquina e entendedes a letra do médico ou veterinario, que é outro idioma. Totalmente, porque eu, a veces, cando salía da consulta, digo, Xavier, o que me recetou aquí? Díxeme que tome isto, pero non sei, non pode. Podíamos contar un secreto que... Que? Que secreto? A ver, conta. Que podíamos dar calquera cousa porque o paciente tampouco sabía o que poñía. Nadie se iba a rebatir o que poñía aí, non? Eso sí que non lo facía. No peor dos casos, temos uns profesionales maravillosos, creo que se de algo podemos presir neste país é da clase sanitaria, e sempre estaban dispostos Dr. Knife, que era nuestro amigo. Dr. Knife, esto de ellos que lo entiendan. No hay dos que lo entiendan, me extraña. Esto, bueno, pues muchas gracias. Sempre estaban dispostos a montarse unha mão. Santiago, ten algún netiño por aí, ou ainda non? Non, quita. Ainda non hai, de momento. Quita, ainda son moi novo. Ai, bueno, gustaríache ter uns netos que tamén foran farmacéuticos. Xa tiño que ter encauzado, xa tiño que estar convencendo. Xa tiña que ter con 5 anillos unha bata posta. Xa sabe lo que... Vouche dicir unha cousa que me dá moita vergoña. A ver... Cada vez que imos por aí... Búscame moza en todos lados. Ai, sí. Para a xente... Queres o meu fillo de mozo? Ai, Dios mío. Javier, temos aquí unha sección onde buscamos parella. O sea, que si te animas, vente encantado da vida. Non estou tan animado. Non estás tan animado ainda? Sí, hombre, hai que buscar a terceira generación. Xa se buscará, xa se buscará. Son moi fríos. Xa se buscará. Hai tempo, todavía hai tempo. Si conseguir esta farmacia foi un soño largo de 30 anos, estou vendo que ter un neto farmacéutico faise tamén largo. Non vai ser para pronto. Bueno, eu creo que ilusión témola, desde logo. Terás netos
proxectos, se Deus quere, que seguirán... Como curiosidade do que falamos, quizá a ilusión máis grande que realmente temos por esta farmacia, polo recordo que falabas antes, de pensar que, efectivamente, esa idea que empezou meu pai hai 30 ou 40 anos, está materializada agora en fillos e netos. Os teus fillos, e oxalá veñen eses netos pronto para poñerlle a bata rapidamente, e se fal falta comprar outra botica, que carai, nunca se sabe, nunca se sabe. Un hipotecado máis ao largo do resto da vida, como todos os españoles. Santiago, Alberto, Javier, foi un placer que estuverades aquí connosco esta tarde. Gracias, Alberto, por vir a darlle esta sorpresa a Santiago. E a Candela tamén lle mandamos un biquiño desde Vivan as tardes. Gracias por colaborar con nós. E foi un auténtico placer. Moitísimas gracias. Moitísimas gracias, de verdade. Moitas gracias. Unha historia fermosísima, moi amable. Gracias, Javier. Que vais pavilando pronto os biquiños. Canto que irán así de vos por aí. Moi amables. Moitísimas grazas. Gracias a vos. Ai, xa me cheira raro, non sei quen virá por aí, xa me cheira raro. Ai. Porque, que se me ha muerto el canario. Ai, sabría lo que trae. Sou fatal, ai. Ai, que trae? Claro, mira como cambia cara. Pablo Martínez, Pilipampín. Moi boa tarde, Pablo, como bueno? Descargadiño. Mestre artesán. Pon aí se te apetece. Sí, vamos colocar. É unha das persoas que mellor usa as mans dentro da música galega, porque grazas a él os músicos tocan e fan cousas. Mira, grazas a él, xente como a ti, fai boas cousas. Pablo Martínez, de musical galega. Eso. Que che pensei que ibas tocar algo. No, eu despois. Que che conte como consigue eses sons tan característicos dos instrumentos tradicionais que teñen historia. Pois sí. Séntate, Pablo, fai o favor. Que tal, como estamos? Moi ben. Moitísimas grazas por estar aquí esta tarde. Gracias a vos. Contame. Bueno, nada, veño vos explicar un pouquiño a elaboración dos instrumentos tradicionales, porque é verdad que hai moita xente que os vea, que os coñece e tal, pero que non se dá conta da fabricación, da... Mira, vos poñer aquí e vannos explicando, porque así non se nos ve, estamos todo moi fopi, claro que sí. Entón, claro, moitas veces a xente o que che decía que non sabe a elección do material, o traballo que detrás hai para ter un instrumento rematado. Entón, un pouquiño trouxenvos aquí... A ver, explícame a pandeireta, que me encanta. A pandeireta. A pandeireta, bueno, normalmente as pandeiretas fanse ou de pino ou de nogal, se utiliza máis tipo de madeiras, pero, bueno, o máis importante de todo é a elección da madeira, a elección de coller unha boa madeira. Por exemplo, no pino temos que coller unha madeira que non teña ningún tipo de nudo, porque o virar a madeira podenos rachar. Vale, entonces eso quizás pode ser o máis importante. Entonces, nós primeiro temos a madeira, o que sería ese é unha sin facer. Sí, claro. Venga, que o proceso para que vexas. Xa. Entonces teríamos o que primeiro sería a madeira. Sí. Ai, que lisiña, que bonita. Que meteríamola nunha máquina de virar especial. E meteríamolo nun molde durante uns 3 meses para que quedara ca forma. 3 meses? Sí, uns 3 meses, sí, porque senón isto se o deixamos así vai volver poñerse recto. De todo. Entonces, pues, terémoslo que ter aquí uns 3 meses aquí virado. Unha vez que está aquí uns 3 meses xa o sacamos, entonces despois xa o paso seguinte é pegalo. Non, aquí pegaríase... Pegaríamolo... Pegas con cola ou con cola e poñémoslle os tornillos ou os clavos que queiramos. Vale? Unha vez que este isto feito, pois o que faríamos sería furar... Ese é o terceiro paso. O terceiro paso. Sería furar e facerlle as entradas para poder poñer as ferreñas. Como furas isto? Isto cunha máquina. Cunha máquina. Claro. Cunha máquina. Claro. Entonces, unha vez que temos así, colocaríamos as ferreñas, que agora as ferreñas, pois hai moita variedade de tipo de ferreñas, poden haber ferreñas... Mira, faime gracia das chapas de botellas de cerveza ou do que sexa. De cerveza, esas son recicladas. A ferreña normal... Sí. Esta é a ferreña normal? Esa é normal. A que máis abunda? Sí, a máis típica. Esta? Esa é outro modelo, a templada, que esta é queimada. E despois están as recicladas, que este é dun bote de café.
Ai, que mona! Esta dun bote de membrillo. Anda, e que tal soan estas? De cerveza. Bueno, ten un sonido distinto, un sonido máis apagado. Depende do que se queira conseguir. Anda, mira que chulas. A de diseño. de cerveza. E depois as manuais, que se fan manualmente. Que diferencia hai entre unhas e outras? Sonoridade, sobre todo. Sonoridade. Si, depende do que se queira conseguir, do que queiras facer. E os cartos que queiras gastar, non? Tamén. Cales son máis caras? As feitas a mão. As feitas a man son claro, as máis caras. As outras son troqueladas, con unha máquina, pois, con troquelado fanse rápido. As outras son feitas a mão, pois, necesitan un pouquiño máis de traballo. Entonces, pois, claro, tamén depende do que a xente queira invertir. Xa, mira, Pablo, ti eres moi novo. Desde cando te dedicas a isto? Mira, pois... E por qué? Eu empecé neste mundo da artesanía, desde moi novo, bueno, desde pequeniño tocaba a gaita, estou metido no que é na música tradicional. Que eres músico tamén. Sí. Eu traballaba con un artesano onde compraba os instrumentos, onde mandaba os meus alumnos que mercaran os seus instrumentos, onde todo o material que precisaba iba ali. Collín amistad con esa persona por cercanía de onde vivía eu. Entonces, bueno, ese artesano era Fernando Forneiro. Un día, falando de moitas mañás que iba por ali, falando con el, díxome que el non tiña ninguén na familia, que seguira co negocio, que lle faría moita ilusión que eso non se perdera, que seguira, e así foi. Entonces díxome se eu estaba disposto. O sea, colleche o relevo. Sí, bueno, primeiro foi como un aprendiz, como se facía antiguamente, como se enseñaban os oficios antiguamente, un pouco foi así. Entón eu empecé así, empecé un pouquiño, un día iba 2 horas, outro día iba 3, outro día iba así, fui aprendendo, fume metendo, contratoume. He chegado a pasar 2 anos ou 3, el xa dixo, mira, eu quero me jubilar, se ti te ves capacitado para seguir co negocio... Mira, enséñame a gaita. Claro que sí. A que temos aí encima, bueno, isto soa fatal, enséñame a gaita, pero bueno, se supón que a que está encima da mesa. Gaita instrumento. Ahora quedou feo, enséñame a gaita, no, a gaita que estaba encima da mesa. Bueno, pero tamén hai que poñerle un toque de humor, sino claro que sí. Estas tardes de chuvia e frío, levase moito mellor rindo. Mira, esta é unha gaita galega. Sí. Construída dunha madeira que ahora prácticamente o 90-95% das gaitas se fan nesta madeira que é de granadillo. É unha madeira surafricana. Que granadillo? Granadillo é unha madeira surafricana. Ai, é fermosísima, non? É negra, si é así o árbol é negra. Moi bonita. Ai, que bonita, por favor. Vale, antiguamente as gaitas facíanse, as gaitas boas que había aquí eran de buxo, o buxo galego. O buxo galego debe ser dos mellores que hai no mundo. Por a climatoloxía, por as características que ten o noso... É porque xa non se fan de buxo. Non hai o... O buxo, a ver, dentro da calidade que ten unha gaita de buxo, o buxo ten un mantemento un pouco máis cuidadoso, porque os cambios de temperatura afectalle moito. Se é frío, calor, frío, a madeira de buxo dobla con facilidade. Entonces é probable que tú teñas un instrumento de madeira de buxo, e ao mellor vas dar unha alborada na mañá cedo que fai 10 grados. Despois xa quedas a comer o pulpo, deixas a gaita no coche, 40-50 grados, e volves, o mellor pode ser que este torta. Pode ser. Entonces, claro, eses cambios de temperatura bruscos afectalle moitísimo o buxo. Entonces, por eso, esta madeira é unha madeira moi dura, hai outros tipos de madeira, pero hoxe en día quizás casi o 90% son de gaitas deste tipo. De gaitas así. Mira, ti tocas a gaita, a pandereta. Toca a gaita, a pandereta, o tamboril, o bombo. Mira, canto tempo che leva facer unha gaita como esta? Unha gaita como esta... A verdad que é fermosísima. Claro, o problema do proceso... Se unha pandeireta tardas 3 meses, canto a gaita? No, o problema é que tú non podes traballar a gaita todo de seguido. Ah, por que? Tes que, por eso, por as vibracións, porque a madeira, ser algo natural, sempre traballa, entón sempre produce algo de torce un pouquiño, entón tela que ir traballando pouquiño a pouco. Ao principio a madeira ven en trozos así, cuadrados, tela que redondear, tela que furar e tela que deixar secar. Anda, o sea que... Unha vez que a deixar secar, pois vala traballando, varlle poñendo os adornos,
Os adornos, pois, son neste caso son de metal. Neste caso son de metal, poden ser de plástico, de outras madeiras, de plata, de ouro. Isto? Iso é un material que se chama metacrilato. Metacrilato. Que é un material blanco, hai no imitando o corno da vaca. Antigamente puñase corno de vaca, pero ahora xa non se pode, entonces, pois... Depende o adorno que lle poñas, así soa, non? De distinta maneira, ou non? Non sona, iso non ten que ver no sonido. No? O sonido, cando faz unha gaita, pois xa defines, o principio defines o sonido, a tonalidade que se di. Pode estar o máis habitual... O máis habitual é que este en do ou si bemol, la, sol, dependendo, eso defínese xa ao principio. Pode ser máis grande ou máis curta, e o punteiro igual, máis grande ou máis curto, dependendo da tonalidade que se queira. Isto todos son solo adornos, vale? Pero que queres? Que estou entrevistando a Pablo, sempre tes que vir a molestar. Non se che ocurra tocar nada, Estáslle preguntando da gaita. Claro, queres tocar a gaita? Non, quero que me conte que a gaita xa non é que a teña moi vista, pero si é certo que é un instrumento que temos máis preto. Pero o tamboril, o bombo, eu tiño unha pregunta nada máis, moi rápida. Como consegues que o son sexa o que ti queres exactamente? Vale. Sabes, porque supoño que dependerá tanto da intensidade coa que eu poida golpear, pero sobre todo de algo que ti tocas aquí, faz aquí para conseguir ese son. Como se fai? Vale. Todo, por exemplo, o bombo influye en moitas cousas. Vale. Dillo ben, porque ele ten a cabeza sempre como un bombo, de verdad. Dille aí, explícalle. Mira, vai influir o ancho do corpo. Sí. Canto máis ancho sexa, máis profundidade vai ter o sonido. Vale. Vale, despois xa tamén influye si o que queiramos meterlle por dentro. Normalmente, pois pónselle como unha espumiña por dentro para que produzca menos armónicos. O sea, para que o sonido sexa máis limpio. Vale. E despois xa tamén vai influir moito o tipo de pel que lle poñamos, porque se é gorda, pois ten un sonido, se é moi gorda... Que pel leva? Un pel de cabrito. Cabrito. Vale, e despois xa tamén a tensión que ti lle poñas nas cordas. Vale, isto normalmente, pois... Que podes ir cambiando as tensións. Claro, normalmente ten que ser, se tú tocas destensado de todo, pois non vai sonar o bombo ben. Vale. Como soaría o tamboril, que foi o que menos vimos? O tamboril... Sí, a ver como soa. Ponte aí diante de micro. Espera que me movo solo de aquí. Un pequeniño, para que vexan como soa, porque logo teremos a final do programa co teu grupo para que nos interpretes aí. Maravilloso, maravilloso, Pablo. Moitísimas grazas. Grazas. Esa muller, Quique, que bailou esa noite, foi e ainda é un faro, unha estrela. Imos ver como brilla María, que nos chega de Redondela. Hola, moi boa tarde, María, como estás? Ben. Ben vida. Moito gusto, reina. Senta aquí. Ese día lo me haches, non? Esa noite, quero decir, esa noite. Velas a todo dar. Coñecéstevos na festa do Choco de Redondela. Sí. Conta, como foi? Pois, a ver, eu vinha dunha relación que estaba atrasada, as cosas non me iban como era correctamente, entonces estaba pasando un poquinho mal, eu non quería ir á festa. E veo a miña amiga e me dice, vente que vienes comigo aí con mi pareja e tal. E dije, pero que vamos a hacer unha pareja de tres a fiesta e tal? Vente, me convenció, pois fomos a esta festa, e estaba ali, de repente eu estaba na acera. E digo yo a ela, me quedo aquí, me dice ela, bueno, pero aquí en la acera, tal, vamos para ali para dentro, pa... E digo yo, bueno, pues vamos. Mirei unhas amigas ali, estaban ali, salta, pinche, bueno, pues mira, me acoplo. Está a bailar. Eu me acoplo ali. E nesto que quita a chaqueta porque un calor xa, de tanto salta, salta. Bailar. Había ali tamén un conocido, un compañeiro, e me dijo yo, pero que lle pasa a esta hoxe? Me dice, nada, fomos a unha cena e o Alvariño anduvo a fazer estragos. Entonces me acoplei ali, saltábamos, bailamos e tal. E claro, estamos comentando unha cousa e outra. Como nunha destas pasou xa un tempo, o que estaba ali o amigo, chamoume a bailar, e xo, bailamos, e xe, bueno, pues en plan broma, pues xémonos a bailar, bailamos. Acabei de bailar e tal, estaba falando con unha amiga miña, nestos, e ahora que queres, claro, pensando nunha amiga, me dirigen, e ahora que queres, e xe, ai, perdona, e me dice, bailas? E digo eu,
Home, bailar che bailo, pero que hoxe en día que te chamen a bailar nunha festa, isto é Non o difícil. creías. Sí, no, isto non pode estar pasando. Era porque Eduardo. na discoteca onde íbamos, sí. Sí. Era Eduardo. Era Eduardo. Pero veo... Bueno, para. Que quero coñecer a Eduardo, a ver se é a mesma versión. Que entre Eduardo, que seguramente virá ca outra raíña do amor, que é Ali. Hola, moi boa tarde, Eduardo. Hola, boa tarde. Hola, Ali. Está como un Fran. Que está, por que, Eduardo? Porque Que vas a estar como un Fran? moitísimo. Séntate, aí. Mira, temos claro que María aquela noite non quería ir á festa. No, es que no. Pero ao final acabou nela. E ti esa noite que? Como chegas ali? Home, entre tal... Sí? Esa noite decidín porque me dixeron que tocaba unha chavalita nun grupo ali que conozo. Que coñecías? Sí, estaba intentando a ver si tal, ¿no? Ah, Se ligaba. Bien. Tal. Claro, en unha destas, cando terminou de tal, fun a xunto dela, e me dice, no, es que ahora voy a cenar. E dixo, bueno, pues vaite a cenar. Eu vou a seguir aquí. Que te aproveite. En unha desas, teña ali un matrimonio que conozo e tal, dicen meles, pero mira, vai, ali hai 4 mulleres ali, pide unha a bailar, non esteas así para ver. E collín e fun. Se pediches a bailar a María. Fun directamente a ela. Non sei por que foi. Ai, por que a ela directo? Non sei. Algo me mandou ir ali, ao mellor. As casualidades da vida, Levoume Ali, así, o e dixo, amor. bueno, pois vai, esa ten que ser esa, pois esa. Daste conta que ningún quería ir á festa e ao final... Ao final estuvieron bailando. Fíjate ti, despois desa peza, acórdavos. Cal era a canción? Cal era? Oh, ai. Por besar tus labios. Ai. No, te pido de rodillas. Bueno, Ay, te pido. Te pido Sí, de rodillas. pero esa Sí, igual. yo creo que a mí É a sí. mesma. Sí. Bueno, tengo outra letra. É a Sí. mesma. E a partir de aí xa bailastes toda a noite. Sí. Bueno, chegou a hora de marchar e que? Nada, cando chegou a hora de mostrar, pois a amiga iba a marchar antes. E claro, dixo ya ela, se quería subir quería con ela e marchar. tal. Eu estaba así, e eu facendo así, que non marche. Non marche. Entón saltei e eu dixen, bueno, se quere, acompaño a casa. Despois, a onde vive, tal, non sei que, tal, e queda un pouquiño máis e tal. Ela dixolle que sí. Que quedabas un pouco máis, María. E como foi ese camiño a casa? Home, ao final ela díxome que vivía por ali arriba, a izquierda e tal, eu acompañei nali, pero eu estaba tan, non sei, temblábame todo, por decir algo. E deixei nali e ainda vivía máis arriba, porque mirei xente subir, e dixen, bueno, vai con eles xa e tal, eu marcho porque xa é tarde, mañan tío que ir a traballar, non sei que tal. E deixei nali. Que ibas a decir, María? Non iba a decir que non iba a traballar porque era domingo e me dixo, mañan podo vir. Ben. Pero estades Así, perdendo foi así a cousa. Estades vos perdendo o banco do amor. Sí, eso sí, antes Sí, de... ese perdón, el preguntaron a Antes de él. subir, fomos ali a Alameda, sentámonos. Ese mismo día? Sí, esa mesma noite. Vale. O sea, na madrugada. E sentaste vos no banco? Sí, pues estivemos falando, démonos o número de teléfono, rouboume un pequeno bico. Bueno, María, róbaches un bico. Sí. Estaba tan ali, estábamos falando os dous, comentando isto, comentando aquelo, mirándonos no móvil cousas que tiñamos, enseñando unhas cancións dun móvil. Sí. E non estive tan así tal, e acerquei-me e le fixen, e foi el... Ai, casi o deixas sin respiración. Tranquilo, que só foi un tocamiento, pero, digamos... Pero María, sempre eres así cos homes, atrevida. No. O que pasa que, a ver, como estaba mal, naquele momento parece que necesitaba, como él miraba tan amable, cariñoso, tampouco me puxen a pensar será un destes malos, será un tal. Eu roubei un simple bico pequeno, pero ele ao facer aquela acción dixo, vou mi man, tranquilo, que non estaba a respiración. acostumbrado a iso. Ai, non estabas acostumbrado a que che daban biquiños, bueno. Había tempo que no. Por qué? Porque eu separaime, entonces... Separaraste... Queiras que non, a veces bailaba con algunha... Estabas triste naquela temporada, pero non? Pero o que querían era isto. Entonces eu... Ai, querían isto. Todo, a maioría delas todas. Que Dios me perdone, pero así. E nada, este, sin embargo, foi de outra maneira, non sei. Atraíame moito, de verdade. E así empezaste a cariñosa, quedar, non? E así empezaron a quedar. Eu se lle dixen, mañana, podo vir, sí. E quedamos ali ao lado do ayuntamiento, pero... A que hora? Dijo, ya as 5. Resulta que honesto, fun coa miña nora a comer, e tal, pasou o tempo. E había coches clásicos diante do ayuntamiento. Sí. Estábamos vendo. E non esta me sonó móvil, eu a mirar e me dice el, se dijo yo, diante do ayuntamiento. E me dice el, pero si diante do ayuntamiento estou eu, dijo yo, mentira, porque tú estás donde hai coches clásicos. Eu estou baixo o soportal, dijo yo, pero o ayuntamiento non está nos soportales. Aí o soportal do ayuntamiento por a parte de adiante. E cando veo, encontrou unha lía tal, pero ele se estaba pensando,
esta xa tamén me engañou como as outras, xa non veo, non sei que, porque claro, el chegou ás 3 da tarde. Claro. E nos quedamos ás 5. Ás 5, tiñas ansia. Claro, ti cando biches estaba un pouco desmellorado físicamente. Un pouco, no, muchísimo. Bastante. Muchísimo. Sí? Por Eu qué? cando coñecín, pois, que vos digo, era un home que miramos a miña amiga, e vou dicir así claramente, eu dicía a ela, ten algo que me chama, pero ten algo que como estaba non mal vestido, pero bueno, nunha situación como se estuvera bebido, como se estuvera con un porro, parecía algo, Porque estaba triste, porque estaba triste. decaído, non pero tiña... dixen, bueno, eu vou a bailar. E bailei todo porque tal. Que pasa? Que despois empezamos a salir pola semana, el chegaba ás 11 da noite, e dixo, podo vir? E dixo yo, home, ven. Ela chegaba ás 11 da noite, entonces salíamos, dábamos unha volta e tal, eu me quedaba no piso, el se marchaba. Resulta que dali 8 días, xusto 8 días, quitámonos unha foto e tal, e coincidencia, enseño as amigas, dixo, mira, cando conocín era así, e ahora os 8 días así, madre de Dios, pero ti que lle fixeches? Dixo yo, non lle fixe nada. Eu non lle fixe nada. Cantos kilos engordaches ao estar ao lado desta muller? Digo, Sí. 22 kilos. 22 kilos. 22 kilos. Pesaba 67 e ahora peso casi 80. Son Anda. 60. Bueno, sí, casi 20 kilos. O sea que o amor... No, en serio. Os chocos tamén, de Redondela. Os cocidos. Os cocidos. O boviño. Ela Todo influye. sacouche do pozo, non? Sí. Claro, estaba Sí. moi deprimido e María Moito. foi unha luz. Sí. Que ben, que ben, que ben. Bueno, Porque tiña traballo e iso que se non chegase de traballo non sei o que pasaría. Pero Eso- gracias a ela recuperei sí, moito máis. sí. Moitísimo máis. Ese piso que falaba Quique, Bueno, pois, do primeiro piso, claro, no eu, que- como me atopaba así un pouco mal e tal, iba a cambiar para o fin de semana a traballar solo, fines de semana festivos, e para a semana iba a marchar para o centro dos meus pais, alá, a Puntareas. sí. Pero claro, cando a conocín a ela, dixen, pois todos os días vou a vir e tal. Ela me dixo que no. Entonces que dixen, bueno, pois se me atopas un apartamento pequeniño e tal, para estar máis cerca de ti e tal, pois... E ti buscaste de María. Eu dixen que non, sabes por qué? Porque, a ver, a mí non me gustaría que me viñera desde Puente Areas a Redondela todos os días porque era un gasto. Claro. E eu dicía, pa que te vas a meter en un gasto de... Ven os fines de semana entonces solo. Claro. Él me dixo, pues búscame un pequeniño piso, un apartamento, algo que me cheque para mí solo un estudio. E dixo, bueno, vale. E había un amigo, yo descanso, morreu, e comenté, dixome, que tal? Dixo yo, ai, pues José, bien, pero... Díxeme que lle buscara un piso e tal, díxeme, pero tú eres tonta, como vas a buscar un piso e tal, si bebe que vaya... Como vai dicirlle que veña pa xunto miña, si hai pouquiño que o conozco e tal. E as amigas, bueno, que vai a vivir contigo, total, si ven para Redondela vai estar sempre xuntos e tal, empezaron veña, dixo eu. E diceme, mira, non tens nada que perder. Que te dedas un par de días con él, que non che vai ben. Lle dices, caminito, o piso é meu e a ti caminito. Anda. E se non te quedas, Entón, o enderezo que lle mandaches, Nada, bueno... O enderezo que lle mandei foi que cando estábamos un domingo xuntos, diceme, que noticia, dixo eu. E xa che encontrei piso. Ai. E diceme, bueno, sí, é moi lexos dali porque quería cerquiña do meu piso. Sí, é moi lexos dali porque quería cerquiña do meu piso. Claro. Pois sí, é cerca do meu piso. E dicelle o chico, dille aí, empezou el, mira, vou cho a dicir o que non che quere dicir ela. O piso é na calle Eidos número 31 segundo. E dice el, coño, pero se aí é onde vives tú. E dixo eu, efectivamente. Pero vou a vivir contigo? Pois sí. E dice, la verdad e tal, pois sí. Que daches para lá, Eduardo? Que fillas son de Eduardo? Fillas son de Eduardo. Sí, os meus son 2 fillos. Que tal os fillos? Eu cando foi o primer día que me dixo el Barbie xuntos e tal, dixo, comenta chi os teus fillos? Dixo eu, a ver, os meus fillos comentarlo por comentarlo, porque eles están coas súas mulleres nas súas casas. Claro. Eu estou sola no piso, porque eu estaba viuda. O mellor, dixo eu, bueno, por comentarlo. E coincidiu que estaba con maior. E dime así, mira, dille aí a teu fillo, dixo eu, dices tú, non está aí diante túa. E me dice, como lle vou dicir eu? Empezou a poñer enrojecido e tal, e dixo eu, meu ficho vas Andrés, pero lle tiramos por Nesi. Nesi, Eduardo, che quería dicir algo, e dicir, que pasou, home? Nesto que se intercambiaron un pitille e tal, el dixelle que, non sei como decirche, tu nai vámoslo a dicir para ver, que che quería dicir que eu e tu nai decidimos de ir a vivir xuntos. E dicime el, dicille, bueno, meu fillo a el, ese problema vos, un problema meu, que me decides a min. Ese problema de miña nai. Ai, que ben, claro. Porque o piso de miña nai. Desde o momento que el prácticamente o mirou, porque, a ver, o meu fillo a el mirou no día da festa do Choco no domingo, que íbamos paseando, eu crucei a calle, e fui a saludarle a esa rapaza, e diceme el,
mamá, quen é aquel? E dixo eu, é un amigo conocido meu que vive en Mos. Lógico, naquele momento non que eu sabía dele. María, a túa familia ben, pero Edu, as túas fillas? Moi ben, as dúas. A maior, sobre todo. A pequena, bueno. Como se chaman as túas fillas? Laura e María. Mandamos un saludo desde aquí. Laura é a maior, María é pequena. Nada, moi ben, porque despois xa collen un fin de semana e collen a pequena, viu con o noso fin de semana inteiro. Moi ben, me quería moito. As dúas moi ben, moi ben. Nos chamamos a Laura e preguntámoslle. Escoita. Hola, hola, papi María. Bueno, que decirvos que non sepades. Mira, fai xa un ano do día da vosa boda e desexo vos toda a felicidade do mundo e nada, que teñedesme aquí para todo o que necesitedes. Papi, te quero moitísimo e María, gracias por cuidar así o papá. Que? Gustou vos? Ben. Sí, ben. A felicidade a veces tarda, pero chega, Chega. Sí. E chegou a boda. Contade boda. Contade boda. Fomos á Luna. Houve sorpresa, porque fóramos á Luna, porque él non conocía nin siquiera a discoteca Luna. E dixo, mira, como vou a discoteca Luna e tal. Ben que un día conocémola. Entón o levei, bueno, me levou, porque é o que conduce. Lle fun indicando por donde tal, e chegamos á Luna, puxemos a bailar, pasámoslo de maravilla, teño ali amigas, presentei e todo. Pero de repente estaba xogando o Celta. E nos paneles da Luna que ten ali Luis, dime el, mira lo que pon no panel. E dixo eu, que estaba xogando o Celta, se perdeu, sinto por aí, pero que queres que te faga? Non podía facer nada. E nesto que me dice, no, mira lo que pon no panel. Va, nesto que me levanta así a vista, se buscan parejas para concursar. E nos anotamos. E dije yo, no. Anda, nos anotamos. Dije yo, pero si non sei para que é el concurso, ni que es nada, ni para que es eso. Igual. Y me dice, es igual, no sé qué más. Bueno, tanto, tal, sí, no, sí. Ahora, sí, vámonos. Nos anotamos. Cuando llegábamos para anotarnos, pasa hoja. ¿Cuánta gente hay que notar? Dije, vale, bien. Porque así primero llegamos, primeros. Bueno, nos anotamos. Número, teléfono y tal. Sí. Quedamos así. Dice, si salís elegidos, os llamarán y tal. Vale, no te preocupes. Y me dice el camino a casa, Karim, ¿qué? Si te llaman con un número así largo, coge que es la televisión de Galicia. Y dije, sí, ya. En una orquesta ya no le hacía ni caso. Fue un domingo. Resulta que el martes voy al supermercado y tal. Estoy en el supermercado mirando unos bollos de hamburguesa y tal. Eso era no móvil, pero como él me tengo costumbre de chamar con número de él, con número de empresa, con centralita y tal, vale, era un número normal. Pero non era o de sempre. E digo, espera unha cousa. Sí. Que estánme dicindo que hai alguén que vos quere tamén dicir unha cousa. Moi ben. Escoita. Hola, María e Eduardo. Hoxe eu non podo estar convosco, pero xa sabedes, estades no meu corazón. Eu quero vos moito os dous, quero vos ver felices así e que sempre os queirades como vos estades querendo. Vale? Un biquiño e desexo vos toda a sorte do mundo. Un beso. Un beso. Ten a irmán moi maliña. Fita. E Fita quen é? Unha amiga dela. Unha amiga miña que ten unha irmán neste momento moi maliña. Moi maliña, verdad. Bueno, despois... É que hai tanta emoción, Ali, que temos que remover un pouco isto, non? Porque vexo que se me están emocionando moito, pero para iso eu voulles pedir unha cousa que a eles lles encanta. O baile. Ahora non. Ahora sí, Eduardo. Vimos pa semana, Eduardo. Por Dios. O non bailastes moitísimo na boda? Apetecemos, de verdad, como fixestes o día da boda. Sí. Eduardo, venga, anímate, venga, que eu quero ver como bailades na Luna os domingos, o día da boda, porque bailastes esta canción de Enrique Iglesias. Me regalábamos tacóns co vestido, me pisaba. Ai, sí, pisábate moito ese día. Non me pisaba o vestido... Aí pos lados os... A ver, Edu, que temos que ensinar todo o vosso poderío, Os meus compañeros de Son vamos poñer a canción. Ai, a ver como se... Te perdonaré si me dejas solo con los sentimientos que pasan como el viento, lo revuelven todo y me vuelven loco. Enrique Iglesias, Filochi, loco.
Pero que dirá Eduardo, Parella, foi un placer. Moitísimas grazas por virnos contar a vosa historia. Sentarvos, por favor, así cómodos. Moitísimas grazas. Descansade, Eduardo, que tampouco foi para tanto, non? Non che pedimos tanto. Non que? Non estás no sitio, sabes, non... Pero para a próxima vamos a gravar a Luna. Claro que non estamos no sitio. Pero bueno, para a próxima vamos a gravar a Luna. Porque facéndolo estupendamente ben. Maravillosamente ben. Nerviosa, Pilipampín? Por qué? Porque como xa lle viches a gaita antes, ao comezar o programa, agora xa hai como certa confianza, certa así como... Vale. A mí o que me chamou a atención sí que é certo, un clarinete cunha gaita. A miña gaita toca se alguén é capaz de... Chafina. Claro, eu teño unha gaita na casa que toca cando alguén a toca ben. Estades, sí. Cando alguén a toca Claro, ben. porque este sin fuelle non vai, Yolanda, eu que queres que che diga, ten que ser un profesional como un Pablo que lle afine, por si non... Que mellor non... Non ter dito. Non ter dito. E as que non se emiten, porque cando ensaiades, claro, porque vos facedes moito tempo e falades moito xente. Bueno, que se algún día... É un trapalleiro. Se algún día temos tempo... Un trapalleiro. Mira, ademais non tes unha cazadora chula. Non. Hasta que atraias non me creo nada do que me Eu xo deixo por imposible. Se non ensayamos, se non facemos nada. Que vamos a ensayar? O día que cantemos ensayaremos. Ai, Dios mío! Comendo melindres, bica... Peixe cru. Hoxe emocioneime moito, porque coa historia de Santiago, co farmacéutico. Moi entrañable. Eu son conto historias, pero estiven a nada de ser farmacéutico. Porque e a coa bata blanca, que sí, é que seguro que ahora mesmo hai xente dicindo eu lembro aquel rapaz na farmacia en Cesures. Realmente era falar coa xente. Claro. Xa se nota que son relacións públicas. É que xa non lembro se contei ou non. O de que eu tamén quería ser cura. O da memoria. Cura ti? Sí. E cando era pequeno... Quería ser farmacéutico para facer as curas, muller, para facer as curas. Aí estás tú, Yolanda, aí estás tú. Non, digo de cura e o de farmacéutico... Bueno, o do cura é verdade, eu xuntaba todos os meus curmáns, que eran 20 e pico, e subíame unhas escaleiras e daballes a misa. Pero porque era... A ver, deixadme explicar, home. Eu necesito unha cura de repouso despois de escoitarte falar a ti. Era porque... Mirando como se quixera ser astronauta. Astronauta. O pulpito, o pulpito.